Boas de novo, continuamos cos libros que lín ao longo de novembro do 2010. Entón, novembro do 2010, penso que foi o mes, este foi o ano que empezara a traballar, e penso que neste mes o traballo empezou a acumulárseme porque só lín un, dous, tres, 4 libros no dito mes. Deses 4 libros, polo menos 3 son libros pequenos, ningún dos cales chegaba ás 200 páxinas, e só un era un pouco máis sustancioso. Entón, vamos a botar unha ollada a ditos libros. Entón, o primeiro dos que lin foi o Cómic 300 de Frank Miller e Lynn Varley. Non me lembro cando saiu a película. Penso que seguramente non foi moito antes de que eu lese este cómic. O mellor, pois non sei, o mellor un ano ou dous antes. O cómic é bastante parecido á película, por iso no primeiro apartado voulle dar 5 puntos a este libro. Lémbrome moi ben dos seus contidos, pero isto é bastante fácil, como vos digo, primeiro porque un cómic non é demasiado grande, e segundo porque as imaxes do libro foron utilizadas tal cal, prácticamente cada viñeta do libro foi traducida a unha serie de fotogramas na película. Entón, se te lembras da película, lembraste da maior parte das escenas do cómic tamén. O sea, que o lembro moi ben. Por outra parte, un tema, o das guerras médicas, sobre o que teño lido moito desde que son un neno, entón, o que a trama e a historia é moi difícil que se me eslúa na mente. Por eso, 5 puntos na primeira categoría. Na segunda categoría doulle 2, en cambio. Miller ten bastante prestixio como dibuixante de cómics, é máis coñecido por a súa serie de cómics de Sin City, tamén adaptados ao cine. Eu non son particularmente crítico con el, non estou, podo non compartir o conxunto de valores que se transluce na súa textualidade. Algúns din que é un fascista, eu penso que tales alcumes son excesivos. Eu creo, a mentalidade de Miller que se ve nos seus cómics é unha especie de nihilismo lixeiramente nietzscheano, e asociado a unha masculinidade moi tradicional. Ou seja, normalmente o horizonte cultural, o cronotopo no que teñen lugar os cómics de Miller é un mundo onde os ricos son persoas totalmente amorais e cruéis que fan o que sexa por satisfacer os seus desexos, e os de abaixo son algo mellores, pero non necesariamente moito mellores no plano moral. E neste mundo, nestes escenarios distópicos, onde todo é impulsos vitais e diñeiro, a única posición cuase moral é a que adoptan os heróis, os protagonistas dos cómics de Miller, que normalmente son individuos, son homes, normalmente, que son conscientes dese mundo amoral no que viven, pero que atopan o seu xeito de guiarse, eles si se comportan seguindo unha especie de código moral, perseguindo os que na súa opinión fan mal, pero son heróis pesimistas, é dicir, saben que non poden cambiar o sistema e que o único recurso que lles queda é comportarse como homes, ser duros, a poder ser machacar e abrir a cabeza a uns cantos dos malos, pero saben que están condenados a priori. Esta é a filosofía que traduce Miller neste cómic tamén. Os espartanos encarnan este ideal de Miller con uns adubíos que non me gustaron demasiado. É dicir, vale, Esparta e as guerras médicas son un mito para Occidente, a loita dos homes libres contra os bárbaros, non? O mito fundacional de Grecia, pero tamén do Occidente. O xeito de representar os persas o rei dos persas non me convence. Hai aí unha axenda curiosa de Miller onde o adversario, aparte de ser étnicamente diferente, é sexualmente promiscuo, sexualmente ambivalente. Bueno, en todo caso, non vamos a pararnos moito máis no libro de Miller. É un libro que se lee con gusto, entretido e breve, pero non diría que ten unha relevancia intelectual moi destacada. E por iso mesmo no terceiro apartado só lle dou un punto de 5. Non penso que influirá moito en min a historia, como vos digo, xa lera noutros lados. E non, o mellor releo, porque se relee nunha tarde ou así, pero non é un libro que me marcara con ninguna profundidade.
O segundo, pasamos ao segundo dos libros. Neste caso é o máis académico e o máis denso de todos os que lín en novembro. Metamorphosis of Science Fiction de Darko Subin. Este libro, a edición que eu lín é moi parecida a que se ve nesta imaxen, porque foi unha edición así sen a sobrecuberta que está na biblioteca nos fondos de filoloxía. Este libro é un libro que aprecio moito. Canto me lembro del? Non me lembro tanto do que me gustaría. Como vedes, na primeira categoría doulle 3 puntos. Entón, Darko Subin creo que foi un dos primeiros académicos que intentou levar a ciencia ficción a este ámbito, entre comillas, respetable dos estudos académicos. Este libro é precisamente iso, é un estudo académico sobre a ciencia ficción como xénero, moi influído por o marxismo, por Brecht, moitos conceptos de Brecht están metidos polo medio de aquí. Lembro, unha das ideas principais é a asociación en Darko Subin da ciencia ficción cunha certa visión progresista. Non llevamos a chamar política progresista, pero sí cunha certa visión progresista, porque ao seu entender as novelas de ciencia ficción poñen moito énfasis en mundos alternativos. Isto conecta ca utopía tamén. Entón, ciencia ficción é como podería ser o mundo se isto fose distinto. Normalmente o isto que fose distinto ten que ver con desenrolos tecnolóxicos, pero tamén ten que ver con cambios sociais ou cos efectos sociais que teñen os cambios tecnolóxicos. O novum, o novo, que lle chama el. Normalmente isto funciona como unha crítica do presente. O sea, estes textos son el non fala, creo que non fala deste exemplo, pero Star Trek, o dos anos 60. Cando hai unha tripulación onde un ruso e unha muller negra son parte totalmente normalizada da tripulación, hai unha crítica implícita ao presente nos anos 60, onde os rusos son un inimigo internacional e onde unha muller negra non estaría traballando nun posto de prestixio e de responsabilidade nunha nave espacial. Bueno, non había naves espaciais nos 60, pero entendedes o que quero dicir. Entón, a unión a escritura de ciencia ficción como escritura moi conectada coa utopía, casi sempre moi conectada con este elemento de crítica social, e provocando un certo extrañamento ou disonancia cognitiva, isto é a parte que conecta con Brecht, que ten que ver con esa deslocalización de tecnoloxías que están empezando a concebirse, a desenvolverse no presente, ou situacións sociais que se poderían artear de outra maneira, trasladados a un futuro. E despois, bueno, penso que o exemplificaba e facía estudos máis concretos de obras concretas. E creo que falaba tamén bastante de ciencia ficción dos países do leste, porque Darko Subin era yugoslavo, aunque despois marchou, non sei, para Estados Unidos ou para Canadá, que onde ou intentou desenrolar a súa carreira académica. No apartado 2 vou dar 4 de 5. Eu creo que, senón dos primeiros, senón o primeiro, dende logo un dos primeiros intentos de tratar a ciencia ficción, ese xénero, como un xénero merecedor de crítica literaria e de respeto. E creo que as teses e os argumentos que fai nese libro son moi interesantes. A min influíronme nalgúnha pequena cousa académica que eu fixen e influen outros textos académicos que tamén lín, sobre todo, estou pensando en Frederick Jameson e o seu libro Archaeologies of the Future. De feito, eu cheguei ao libro de Darko Subin, penso, a través dese libro de Frederick Jameson. Por último, no terceiro apartado, doulle 3. Posiblemente o relean, que non todos, seguramente cachos. E despois de todo, aunque sexa un libro moi bo, é un libro académico, non é un libro literario. Penso que influiu bastante na miña visión da ciencia ficción e tamén na miña apreciación académica do xénero, non? Como un xénero digno de ser estudiado e sometido a estudos literarios, cousa que eu mesmo teño feito. Vale, pasamos ao terceiro. O terceiro, A Esmorga, de Eduardo Blanco Amor. Penso que nesta ocasión debe de ser a segunda vez que li a Esmorga. A primeira vez que intentei ler a Esmorga foi, como moitos da miña xeración, en COU, onde no curso de letras puras en galego era unha das lecturas obrigatorias, pero eu non sei que pasou ese ano, non sei se non o lín ou se lín unha edición rara que sacara da biblioteca do instituto, que era unha selección, que non era toda a obra, porque a verdade non tiña nada claro a obra na cabeza. A primeira vez que a lín despois, anos despois, pois o mellor 10 anos despois diso, sí, aí quedoume o mapa da Esmorga na cabeza, os personaxes, a trama,
Despois desta lectura da que vos estou falando agora, si, agora a Esmorga está claramente na cabeza. Lembro os personaxes, lembro escenas concretas, lembro bastante da obra. O sea que lle dou 4 puntos de 5 no primeiro apartado. No segundo, voulle dar tamén 4 de 5. Incluso hoxendía, co desenrolo literario ao que ten experimentado a nosa literatura, creo que podería defenderse que Esmorga é a mellor novela galega, aínda hoxe, aunque agora xa tería competidores máis sólidos. Blanco Amor era un bo escritor, unha persoa que se podía dedicar profesionalmente a escrita. De feito, penso que se dedicou en parte profesionalmente a escrita en castelán en Latinoamérica. Un dos problemas habituais da literatura galega que aínda non ten superado é o carácter non profesional da súa escrita. Se é difícil vivir de ser escritor en castelán, é prácticamente imposible, aínda hoxe, aínda con subvencións, etc., é casi imposible ser un escritor profesional en galego. E isto ten varios efectos perniciosos, pode ter efectos positivos, pero un dos efectos perniciosos é a non profesionalización da profesión e probablemente a dificultade en atraer a persoas intelectualmente brillantes a que fagan unha vida de escritores. Creo que isto pasa en xeral na literatura no século XX, XXI. Perdeu moito do prestixio que tiña, quizabes, ao mellor no século XIX, e tamén das remuneracións económicas, o mellor, quizabes, as que podía aspirar un escritor exitoso. Entón, somos un animal behaviorista, entón as persoas máis brillantes non soen dedicarse á literatura, excepto algún caso puntual, non? Eduardo Blanco Amor é un escritor bo, non diría un escritor da máxima talla, pero é un escritor bo. Na literatura galega moitas veces botanse en falta escritores vos de primeiro nivel. Entón, esta novela doulle 4, non lle dou 5, porque, aunque está moi ben escrita, realmente a temática que desenvolve Blanco Amor interesame bastante pouco, pero bueno, doble mérito de Blanco Amor que escribindo sobre un tema que non me interesa nada a priori, pois xa o lumpenproletariado nunha noite de Esmorga, nun Ourense de mediados do século XIX, o sea, un tema que non me interesa nada, con un estilo aparte tremendista moi dos 50, 60, pero tamén é un tipo de literatura que non me interesa nada. Aínda así, Blanco Amor é capaz de facer unha novela fascinante e que se lé e se relé con moito interese. E da que se aprende moito, penso. Entón, no último apartado, lle 4. É unha obra pequena, entón é moi posible que a relea nun futuro. Non penso que influíse demasiado en min, no meu horizonte intelectual ou no meu tipo de escrita. Aunque supoño que sí influiu no sentido de normalizar que na literatura galega tamén se poden escribir boas novelas, aunque isto tamén non é un prexuízo que penso que teña desde adolescente, polo menos. E por último, para rematar, o cuarto e último libro que lera fora un dos tomos da Historia de España do Marqués de Lozoya, o 11º, Dos mundos frente a frente, la conquista de América. Tedes aí de fondo toda a colección que teño na casa, 26 exemplares. Moitas das cousas que vos dixen xa cando comentei a lectura do tomo 10 aplícanse á lectura do tomo 11º. É dicir, esta é unha historia remozada, pero é unha historia escrita nos anos, non sei, 50, 60, original no franquismo, probablemente na súa época un intento de historia non académica, pero para o público, entre comiñas, culto, que quería ter un mapa mental da historia de España narrativo ao estilo da historia benemencial tan típica de comezos do século XX ou incluso do XIX, non? Entón, adaptarona nesta colección de quiosco, pois ampliárona, incluíron anacos de textos orixinais, nalgúns libros pois puliron algo máis, pero sigue sendo que entón, no primeiro apartado, Previdencia da Memoria, vou dar 3, lembrome bastante ben do tópico, que neste caso, como di o título, é pois a conquista española pois do Imperio dos Incas, do Imperio dos Aztecas, Hernández de Quesada, penso, en Nueva Granada, cos chipchas, bueno, as campañas de conquista e colonización española no século XVI. A maior parte do que sei sobre este tema saqueino deste libro, creo que me lembro bastante ben. Quizabes non os episodios máis épicos da conquista dos aztecas, a dos incas probablemente deba máis este libro, as guerras civis no Perú despois,
Creo que lembro bastante. Diñe 3, podría darlle 4, creo que lembro bastante os contidos deste libro e moitos deles son deste libro, non de outros libros sobre o mesmo tema que lera. No segundo apartado doulle 2, como vos digo, é unha obra útil, pero non é unha obra académica realmente. Ese estilo de historia moi anticuada ás veces abrolla moito a superficie en algúns tomos. Neste tomo penso que abrollaba bastante. Por último, no terceiro apartado, pois doulle 2. Non descarto completamente a posibilidade de que o volva a ler, pero seguramente hai obras máis interesantes sobre o tema, e de todos xeitos é un tema tamén que non é que me fascine demasiado a día de hoxe.